Boa noite. Comezamos xa a emitir ao vivo. Este é como un especial, un programa de feche neste ano 2021, no que se celebran 40 anos de oficialidade do galego e no que desde o Portal Galego da Lingua vimos facendo distintos traballos para analizar e para poñer en valor analizar este período, este percurso a nivel lingüístico, non? Tivemos ao longo de todo o ano unha serie de entrevistas que foron saindo semanalmente a diferentes persoas nos que se analizaba, non? E se daba así unha opinión máis persoal de como tiña sido este período. E fixemos tamén unha serie de entrevistas ao vivo nas que íbamos analizando a lingua por décadas, dende a década de 70 ata a actualidade, hasta os anos hasta a década dos 20, non? Deste século XXI. E hoxe, para fechar, temos este especial no que falaremos coas tres representantes encargadas de política lingüística dos tres partidos con representación no Parlamento galego. Para iso están connosco hoxe Mercedes Queixas Zas, do Bloque Nacionalista Galego, Noa Díaz, do PSDG-PSOE, e Sandra Vázquez, do Partido Popular de Galicia. Boa noite, como estades? Moi boa noite. Boa noite, moi ben, e ti? Ben, contenta, porque a verdade é que non sei para vos, pero como nos levamos todo o ano traballando como nesta análise, a verdade é que é como unha clausura fenomenal poder facelo con vos, non? Que tendes máis man para tomar determinadas medidas. Entón, como sabedes, damos a benvida tamén a todas as persoas que están connosco véndonos ao vivo e, como sabedes, poderán tamén facer comentarios ou preguntas ao longo da nosa conversa. A miña idea, a miña proposta para aproveitarmos un pouquiño o tempo era como facer unha división cronolóxica. Comezar coa análise para atrás, como viñemos facendo, con estes 40 anos para atrás, non? Como ten sido. Despois dedicar un bloque central a analizar o presente, como está a ser o presente, como avaliades que é a situación da nosa lingua hoxe, e finalmente analizar o futuro, non? Ou facer hipóteses ou expectativas sobre que futuro queremos, como vemos a situación da lingua para os 40 anos seguintes. Se vos parece ben, empezamos entón por esa análise para atrás. 40 anos de oficialidade, non sei, pasar ese tránsito, non? Do galego estar nunha situación sin ningún tipo de marco de protección e pasar a ser oficial, Estatuto de Autonomía, a Lei de Normalización Lingüística do 83 e a situación sociolingüística, non? Como foi mudando? A quen lle apetece comezar? Dou vos eu a palabra, se queredes, se ninguén se anima. Non sei, Noa, por exemplo, veña. A ver, veña, empezo eu. Bueno, teño que empezar agradecendo o convite o Portal Galego da Lingua por ternos convidado a estar hoxe aquí. Ademais, nos as tres que xa compartimos un outro debate, xa non só no Parlamento, senón tamén a través deste formato, non? Tamén coa mesma temática. Así que obrigada de verdade por ternos convidado hoxe a este peche, non? De todas estas xornadas, de todo este ano que levades falando precisamente da oficialidade dos 40 anos, da oficialidade do galego. Eu, si temos que facer un balance destes 40 anos, dende logo para min hai como dúas partes, non? Ou dúas fases. Hai precisamente no ano 81, aprobase o Estatuto dentro do marco tamén que xa viña marcado o marco constitucional, aprobamos o Estatuto da Autonomía, no que xa por fin se determina que despois deses anos longos escuros da ditadura o galego se recoñece como a nosa lingua, a lingua propia de Galicia, e a partir de aí ese recoñecemento xusto e necesario, obviamente, que viña, a partir de aí empeza, como ben dicías agora, Charo, todo o marco normativo, non? Temos a lei a lei de normalización lingüística, ainda vixente, no ano 83,
unha lei que foi moi debatida, pero pouco discutida, non, por todos os grupos parlamentarios daquel momento. A partir de aí chega tamén no ano 2004 o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Hai que recordar que este Plan Xeral de Normalización Lingüística, por certo, aprobado co consenso por todos os grupos parlamentarios de novo, naquel momento todos e todas estábamos un pouco de acordo, non, en establecer ese marco, consensuar un marco normativo e ese plan para despois como desenvolver esa lei que tiñamos, non? E ata aí todo ben, evidentemente, probablemente aquilo non era necesario, quero dizer, non era suficiente, pero xa eran pasos que se estaban dando, non? E, na miña opinión, prodúcese un cambio importante nesa segunda etapa destes 40 anos que temos de autonomía, porque ese consenso lingüístico ráchase, pois comeza a racharse, non? Despois do bipartito, que algún avance hai, sobre todo no eido da educación, xa falamos noutra ocasión, non imos entrar hoxe tampouco tan polo miúdo, aínda que sí tamén teremos que debater acerca desta cuestión, non? Sobre todo e tamén polo debate no marco no que estamos hoxe un pouco colación o ensino do portugués, non, nas escolas. Pero, bueno, chega un novo goberno que parece que rompe ese consenso, non? E rompe ese consenso e a pesar de que é certo que existen datos, estudos que certifican que efectivamente a nosa lingua está pasando por un momento non demasiado bo, sí que é certo que as políticas que se van implementando nesta última etapa do noso goberno, do goberno galego, parece que racharon un pouco con esa dinámica de protección, de promoción, etcétera, non, da lingua galega. E por resumilo, porque tampouco quero aburrir demasiado, tamén hai outro fito tamén histórico, que é esa aprobación no ano 2014, non, da lei Paz Andrade, que imagino que teremos moito tempo para falar ou que falaremos un pouco máis polo miúdo desta lei Paz Andrade, que finalmente foi, de novo, sí, aí houve consenso, parece que se podía recuperar, pero realmente papel mollado. Ten só 5 artigos, non ten máis, e non se cumpre nin o primeiro. A realidade é que non se cumple nin o primeiro. Entón, claro, para que aprobamos leis, para que aprobamos marcos normativos e despois non os imos cumprir, non? O que sí se está a cumprir é, como digo, ese decreto chamado do plurilingüismo no que sitúa no ensino o chamado do plurilingüismo no ensino, que finalmente sitúa o inglés, por exemplo, e digo inglés porque situaría calquera lingua estranxeira, pero a única lingua estranxeira que se menciona precisamente nese decreto é inglés, unha vez, pero sí que se fala especialmente do apoio a ese idioma, o sitúa co mesmo estatus ou na mesma situación que a nosa propia lingua, non? O galego está pasando por un momento bastante complicado. Entón, se tivese que resumir, por non facer nada máis, sorprende que a medida que vamos avanzando, que chegamos a tempos máis modernos, que xa estamos no século XXI, e precisamente no século XXI cando se rompe o consenso arredor, non, de materia lingüística que sí había nos albores xa da autonomía, non? E se tivese que resumir, resumiría así, xa para non haber máis tempo despois para debater. Obrigada, Noa. Sandra, por exemplo, apeteceche intervir a ti? Por suposto. Bueno, moi boa tarde, case noitiña, non? A todos, a vos e tamén a todas as persoas, non, que nos están a escoitar a través de, bueno, telemáticamente, non? Eu quería comenzar as miñas primeiras verbas, bueno, pois son de agradecemento, non? Da Asociación Galega da Lingua, a Gala, o Portal da Lingua, polo convite e a toda a equipa que conforma e que fai posible, non, este tipo de conversas. Parabéns, por suposto, pola iniciativa e aproveito, por suposto, saudar con agarimo as miñas compañeiras no Parlamento Galego, tanto a Mercedes Queixas polo Bloque Nacionalista Galego como a Noa Díaz polo Grupo Socialistas de Galicia. E como ben facía mención podemos decir o título, non, deste tipo de conversa, como é celebrarse o 40 anos de oficialidade do galego, xustamente este preciso ano 2021 así se conmemora, non? Se celebra o 40 aniversario do Estatuto de Autonomía. E a chegada da democracia supuxo o recoñecemento do galego, tal como facía mención a señora Díaz, como lingua propia de Galicia e da súa cooficialidade co castelán.
A situación legal do galego non exixía para a súa normalización a codificación gráfica e tamén a morfolóxica do idioma, aínda que na historia lingüística galega houbo sucesivas propostas de normativa, realmente a formulación máis completa é a coherente as que se considera non que o galego e o idioma son as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego propostas, como non, polo Instituto da Lingua Galega e tamén pola Real Academia no ano 82, consideradas non oficiais e así o plantexan dentro da Lei de Normalización Lingüística. E todos estes cambios fixeron posible a entrada, en moitos casos, do asentamento do galego en novos ámbitos formais que lle estiveran vetados non no pasado, como o da educación superior, da administración, da política e tamén dos medios de comunicación. Pero gustaríame ir por partes, non? E comprobar que avances se teñen feitos nestes últimos 40 anos coa nosa riqueza lingüística como é o galego. O Estatuto de Autonomía de Galicia e a Lei de Normalización Lingüística son os dous, podemos chamarlle textos legais básicos ou os dous piares fundamentais para o recoñecemento e a promoción da lingua galega e a garantía dos dereitos lingüísticos dos nosos galegofalantes. Por unha banda, o Estatuto de Autonomía de Galicia e, por outro, a Lei de Normalización Lingüística, que dentro dos seus artigos así o establece, por unha parte, dentro do seu artigo 5º, o Estatuto de Autonomía, aprobado no ano 81, que a lingua propia de Galicia é o galego, como tamén que os poderes públicos deben garantir o uso normal e oficial dos dous idiomas, tanto do galego como do castelán. A Lei de Normalización Lingüística, a que facíamos referencia, aprobada por unanimidade, ben como decía a señora Díaz, no Parlamento galego 2 anos máis tarde, no ano 83, non? Sinalaba no seu artigo 3 que os poderes públicos de Galicia adoptarán todas aquelas medidas oportunas para que ninguén sexa discriminado por razón da lingua. Pero creo que tras a promulgación da Lei de Normalización Lingüística e tamén do Estatuto de Autonomía, seguíronse diferentes ordes e diferentes decretos que poderíamos mencionar. O tempo é limitado e tampouco vou aquí a empezar con normativas, pero, é ben mencionar a Lei 5/1997 ou a Lei 2/2009 que fai un pouquinho de referencia en relación aos cambios na administración local a hora de ter contacto coa cidadanía, non? E tamén, sin esquecer, o decreto 201/2011, polo que se regula esa presenza na administración xeral e do sector público e autonómico de Galicia. Por suposto que, ademais de complementar ese marco legal, aseguran tamén a recuperación do galego na administración local e tamén na administración xudicial, estas últimas leis, decretos dos que estaba a falar. Indo por partes, este marco legislativo creo que ofrece a posibilidade de comunicarse en lingua galega coas diferentes administracións que actúan en Galicia e recoñece diferentes topónimos galegos como as únicas formas oficiais. Ademais, en virtude da Lei de Normalización Lingüística, a administración local, a autonómica, están, por suposto, obrigadas a escribir todos os documentos oficiais en galego. Un claro exemplo, como recolle tamén o artigo 7.3, dispón que a Xunta de Galicia, o Goberno galego, impulsará o proceso de incorporación da lingua galega na administración local. É un claro exemplo do que podemos ser común de todas as persoas que nos están escoitando, son os servizo coñecido como normalización lingüística que podemos atopar en calquera dos concellos galegos. Tamén está establecida a presenza do galego en todo o sistema educativo e garantirase a promoción lingüística nos países e nas comunidades galegas emigrantes e nas áreas limítrofes de Galicia nas que se fala galego. E creo que durante os preto de 40 anos da aplicación da Lei de Normalización Lingüística producíronse avances decisivos do proceso de normalización da lingua. O coñecemento do galego é o requisito para acceder a un posto de traballo na administración pública, según tal como establece o que facía mención anteriormente na Lei de Función Pública de Galicia. Eu creo que convén tamén recordar, para todas as persoas que nos están escoitando,
Eu non o recordo pola miña corta idade, pero estou segura de que moitas persoas sí, aquel xullo do ano 85, cando a Televisión de Galicia e a Radio Galega comezaban as súas emisións, non? Sendo pois o primeiro medio radiofónico e tamén audiovisual en emitir na nosa lingua, no galego. O obxectivo era claro, non? Por aquel entonces, e así o está a seguir a facer esas e ofrecer esas programacións tanto na radio como na televisión en galego, no noso idioma, fomentando, por suposto, a difusión da nosa lingua e tamén da cultura da nosa comunidade autónoma. Por suposto que tamén fora das nosas fronteiras tamén se deron pasos importantes, como foi a aprobación da utilización das linguas cooficiais de España no Parlamento Europeo, e xa para non estenderme moito máis e facer unha pequena síntese do que trasladaría destes 40 anos deste pasado, como ben comentaba a moderadora, de facer estes 3 bloques, a proxección da nosa lingua en diferentes ámbitos, non só no ámbito local, como poñía como exemplo, no ámbito da xustiza, no ámbito da educación e tamén no ámbito dos medios de comunicación. En definitiva, nestes 40 anos sementáronse, podemos decir, as bases a través das diferentes normativas que creo que fun debullando e que desgranei máis ou menos limitando o tempo, non? Pero convencidos de que, por suposto, queda moitísimo por facer e debemos ser conscientes de que se produciron grandes avances decisivos en materia de normalización da lingua e de defensa dos dereitos lingüísticos da cidadanía. Por lo agora, deixarémolo aquí facendo este pequeno breve resumen sobre estes 40 anos da nosa lingua. Perfeito, obrigada, Sandra. Escoitamos entón agora a ti, Mercedes, esta avaliación. Ben, pois nada, vos serán a todas e, por suposto, tamén a todas as persoas que nos seguen a través das ondas, pero que sabemos que están aí. Por suposto, obrigadísima polo convite e por sobre todo, crearnos este espazo, esta pequena casa virtual común para poder debater sobre un tema que é tan importante como é a lingua propia e a lingua oficial de Galiza, non? Cando falabades de avaliar 40 anos, eu intentaba pensar en min mesma ou en calquera persoa, non? É dicir, que é unha persoa de 40 anos, non? Que experiencia de vida trae consigo. E, evidentemente, ainda que cada quen vai ter a súa, que vai estar sempre moi condicionada por moitas circunstancias propias e tamén externas, como mínimo, o que podemos agardar é que con 40 anos ese ser vivo, e a lingua é un ser vivo, non nos esquezamos nunca, non? É un ser vivo, é a principal manifestación da vitalidade, ademais, dun pobo, dunha comunidade, pois con 40 anos estamos xa a falar dun tempo de madurez, eu diría que de plenitude, non? Ainda que agora se di sempre así pexorativamente que parece que a adolescencia se prolonga moitos máis anos do que ao mellor, pois, no meu caso, non? Pois con 40 anos sabemos que unha persoa é madura, que hai un percorrido, que debe de haber unha certa autonomía, non? Unhas capacidades plenas xa desenvolvidas, non? Un tempo de aprendizaxe, de superación, etcétera, etcétera, non? E claro, eu se aplico este paradigma á situación do galego, as contas non me dan moito, non? Non a vexo tan vital, tan vizosa, tan segura, tan autónoma e con unha capacidade de trazar o seu futuro, non? Dunha forma plena e totalmente imbricada na súa sociedade. Non a vexo así. O día a día non me permite concluir outra valoración, os estudos, as análises, os informes, pois tampouco, non? A verdade é que verifican un pouco esta miña dúbida, non? Se comparamos esa foto fixa de hai 40 anos agora, vemos que hai 40 anos había unha menor ou nula protección legal, digamos, de amparo, fronte a unha moito maior uso social, non? Unha maior pegada social e unha realidade sociolingüística moi altamente superior favorável ao uso do galego, non? Eu creo que debemos de ter moi presente sempre que a lingua é moitas cousas, pero sobre todo é uso.
unha lingua ou ten uso ou entón xa non é unha lingua viva, non? Lingua é latín, pero non ten uso, polo tanto non é unha lingua viva. E o galego, se ten uso, entón é unha lingua viva. Se o perde, ou se o segue perdendo, pois cada vez tamén irá perdendo alento, pulso, e rematará por non ser unha lingua viva, evidentemente, non? Polo tanto, eu creo que temos que ver estas dúas fotos de contraste, non? Nestes 40 anos. Hai 40 anos unha menor ou nula protección legal, un maior uso social, prácticamente mayoritario, sin embargo, agora, unha maior protección legal, como xa acaban de describir as dúas compañeiras, tanto Noa como Sandra, e un moitísimo menor uso social, non? Entón, quere dicir que algo pasou, efectivamente, nestes 40 anos. Hai todo un tránsito e un percorrido legal, é dicir, onde debería de haber unha intervención, non? Dentro do ámbito da oficialidade, que con maior protección debería de blindar ese coñecemento primeiro do galego e ese uso despois en todos os espazos, é dicir, ese avance en materia de normalización lingüística, é dicir, de restitución de usos nos que non estaba incorporado, mas o certo é que non foi así, non? E, evidentemente, hai moitas causas, non dá tempo a analizalas todas. Eu creo que traemos, digamos, como algunha pata coxa dende o principio, dende a propia definición da Constitución Española e do propio Estatuto de Autonomía. Non esquecemos que hai unha asimetría moi importante e é que, mentre se recoñece o castelán a obriga de coñecelo, ademais do deber de usalo, no caso da nosa lingua, o galego, só se recoñece o dereito de usalo, pero non a obriga de coñecelo. Por tanto, eu creo que aí hai unha asimetría que pode explicar moitas cousas das que nos levan pasado até o de agora, non? É dicir, non hai realmente o mesmo estatus para as dúas linguas que son oficiais en Galicia e que así están recoñecidas. Creo que temos algúns outros problemas, por exemplo, en relación á Lei de Normalización Lingüística. Eu non fixen aínda un estudo en profundidade, pero eu dubido moito que unha lei do alcance social, da intervención social que ten, por exemplo, a Lei de Normalización Lingüística, dubido que haxa outra semellante que estea sen ningún tipo de modificación durante 40 anos, con todo o que leva mudado a sociedade. Quero dicir que moito me temo que temos unha lei de normalización lingüística que seguramente era oportuna ou mesmo avanzada hai 40 anos, mas que hoxe, na realidade social e na realidade sociolingüística actual, eu penso que xa non é operativa, é escasa, está limitada. De feito, hai moitísimas relacións de comunicación, moitos usos de lingua actuais, como que estamos tendo agora, que xa en absoluto está recollido ni regulado na Lei de Normalización Lingüística. Por lo tanto, eu penso que é unha lei que necesitamos traer ao noso tempo. Está superada porque a propia sociedade tivo un avance que evidentemente non pode estar recollida nunha lei de 40 anos. Por lo tanto, ao meu ver, é incompleta, precisamos actualizala, revisala, por suposto, dende o diálogo e dende o consenso, tomando exemplo do que se fixo no seu momento, e tentando asegurar algo que é un piar fundamental da Lei de Normalización Lingüística, e é que as medidas teñen que ter un carácter progresivo, nunca regresivo, paulatino, pero sempre progresivo, porque a normalización ten que ser un camiño progresivo, que vaya avanzando e que vaya acompañando a sociedade. E creo que nos pasou algo, se non o mesmo, moi parecido, ou para min, desde logo, que o viví máis de cerca, pois creo que moito máis dramático e con consecuencias incluso máis duras, que é o absoluto anquilosamento, prácticamente a anulación de facto do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Que quero recordar que é un documento ao que se chegou e que finalmente viu a luz en 2004, despois de varios anos, de moitas conversas, de moito diálogo, de moito consenso para volver sacalo tamén por unanimidade, que se chegou a ese proceso porque efectivamente o Partido Popular naquel momento, gobernado por don Manuel Fraga Iribarne, era consciente de que as cousas ían mal e que había que tomar algunha iniciativa,
e que, polo tanto, se puxeron a traballar e saiu este plan. Un plan ambicioso, evidentemente xa moito máis completo que a propia Lei de Normalización Lingüística, porque xa inclúe sectores que estaban xa un pouco desfasadas na propia lei, onde participaron moitísimas voces moi diversas, moi plurais, é dicir, é un traballo moi coral que era realmente ambicioso como un punto de partida para abrir un novo tempo. E ese plan xeral de normalización da lingua galega, dende que volveu o actual Partido Popular e o goberno da Xunta, desapareceu absolutamente do mapa. É dicir, foi absolutamente silenciado e non houbo ningunha medida que se tomase nestes xa 12 anos de goberno do Partido Popular que partise desta raíz, deste embrión que era o plan xeral. O cal resulta, cando menos, sorprendente, pero penso que tamén explica moitas cousas. E logo non citaron as miñas compañeras, creo, ou non sei se me despistei, un documento que é moi importante, que é incluso de rango superior a nivel legal, como é a Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritadas, non? Aprobado, comprometido, asinado polo Estado español dende o ano 2001 e que non se está a cumprir este acordo, este compromiso. Non? De feito, o Consello de Europa progresivamente emite os informes de cumprimento. Non? Xa sabemos que houve un no 16, no 19, no 21, onde continuamente se está alertando o Estado español e, evidentemente, tamén a Xunta de Galiza, porque ten transferidas as competencias, que non se está a cumprir esta carta e que é necesario intervir canto antes. Non? Evidentemente, a Lei Paz Andrade sería como o último logro no ámbito legal e a min gustaríame poñer en valor que se chegou a esa lei grazas á iniciativa popular, grazas á demanda da sociedade que foi un paso por diante mesmo dos grupos parlamentarios, non? É dicir, dos grupos políticos e do propio goberno requirindo para esa lei que era necesaria, non? E, polo tanto, tamén se volve a chegar dende o diálogo, dende o consenso, dende a aproximación de posicionamentos diferentes a construción dese novo marco legal, non? Evidentemente, non se fixeron ben as cousas porque estamos na situación na que estamos, que como mínimo é preocupante, delicada, e creo que ademais con poucos visos neste momento de poder reconducila para empezar a camiñar en positivo. Non os percibo de momento, non? Percibo un estancamento, moi pouca autocrítica por parte de quen neste momento ten a responsabilidade de goberno, que é o Partido Popular, e ademais con unha maioría absoluta. Non percibo autocrítica, non percibo reflexión e non percibo convite ao diálogo e ao consenso. Polo menos iso é o que eu levo reconfirmado, porque xa o levamos varias veces ao Parlamento na Cámara de Representación do Pobo. Non percibo esa disposición. Claro que houve cousas boas, efectivamente, algunhas xa foron mencionadas. Creo que termos unha radio e unha televisión públicas que acheguen o idioma, que acheguen a posibilidade de aprender dende unha norma estándar, un modelo culto, foi algo fundamental, foi algo determinante, é un síntoma de normalidade. Creo que o galego se pode estudar, e eu sempre digo que eu empecé a estudar en BUP daquela, que sería bacharelato, é dicir, en primaria. Para nada pensei que fose un idioma que se pudese estudar. Era o idioma oral da casa e máis nada, non? Aquilo foi para min unha revolución inaudita, non? Iso foi moi importante. Que, ademais, se poida chegar ao coñecemento a través do galego noutras materias. Evidentemente, iso foi algo moi, moi positivo que só puido reportar un maior coñecemento ás novas xeracións. Creo que a restitución da toponimia foi algo determinante porque é unha das marcas máis importantes da identidade do que somos os nosos topónimos, así como tamén os avances que se empezaron a dar no ámbito da antroponimia, que aínda estamos un poquinho lonxe de conseguir obxectivos máis completos. Creo que o impulso á escrita, a creación literaria,
foi moi importante. Eu sempre digo que a construción da nosa literatura probablemente sexa o ámbito onde haxa unha maior normalidade na escrita, a diferenza doutros, non? Como pode ser o audiovisual ou mesmo o musical, non? As ordenanzas dos concellos foron fundamentais como administración próxima máis próxima á cidadanía tamén, por exemplo, non? Pero hai cousas que están aí aínda no caixón dos deberes pendentes, non? Hai un insuficiente desenvolvemento das normas, temos normas, pero non as desenvolvemos despois. Estamos vendo agora coa Lei Paz Andrade, como vimos antes co Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Non se fixo un traballo, remato xa, non se fixo un traballo necesario para protexernos contra os prexuizos lingüísticos que os traemos herdados e últimamente se incorporaron prexuizos novos, como que o galego se impón, por exemplo, non? Eso foi un prexuizo que non comprendo como o Partido Popular puido caer nesa rede, porque como se vai impoñer algo que é teu, que é a lingua propia de aquí? En todo caso, haberá que restituíla, non? Impoñer, hai que restituíla, non? Ou, xa remato, a consideración que percibo que ten a legislación lingüística, non? Que sempre parece de segunda ou de terceira e está aí, porque hai que ter, pero se non se cumpre tampouco pasa nada, non? Creo que iso tamén nos leva feito pouco ben, non? Ou moito mal. Obrigada, Mercedes. Interrumpí tamén porque estabas xa traendo chaves da actualidade. Entón, parecíame interesante engancharnos agora xa no hoxe, non? Así, con un pouco ese repaso que deste desas tres. Comentaba Mercedes, poñía un par de adxetivos, non? Decía, a situación hoxe pareceme preocupante e delicada. Non sei se as outras dúas, por exemplo, podía dispoñer tamén un par de adxetivos, porque me parece como así bastante ilustrativo, non? E sinxelo. Que dous adxetivos diríades para definir a situación da lingua hoxe? Preocupante e, lamentando moito, desesperanzadora. Mesmo a ser eu alguén que confío en que lle podamos dar unha volta, pero preocupante e desesperanzadora. Se seguimos así, dende logo. Sandra, dous adxetivos ou tres, se queres. Vale, é que silenciei porque había ecos para non interferir, vale? Sobre todo para facer apuntamentos. Bueno, pois eu discrepo das miñas compañeiras, creo que tampouco a situación, non sei se te refires a falar xa do presente ou simplemente dar os adxetivos dos 40 anos. Os adxetivos sobre o presente. Non, sobre o presente xa, colocámonos no presente. Sobre o presente xa, bueno, pois dende a posición do partido que represento, creo que si se leva avanzado moitísimo nestes 40 anos na actualidade na que estamos. É verdade que estamos nun momento non de decrecemento, por suposto que non, senón de este momento de actualización, non? Se podría decir. Creo que cada vez si se está traballando moitísimo. Vale. Adxetivos, vale. Dous adxetivos sobre a situación sociolingüística. Bueno, pois por a min unha parte sería liberdade e, por suposto, o coñecemento. Perdón. Son sustantivos. Digo, dous adxetivos, sabes? Como para que teñan así... Pois ahora mismo non recordo ningún. Como traicho máis adiante, si disculpas. Vale, nada. Decía porque ás veces é como eso unha percepción máis, para ter unha percepción máis subxetiva, non? De como vedes vos, independentemente de como queiramos definilo ou desenvolvelo. Creo que colocastedes prácticamente todos os marcos normativos, non? Que foron citados todos os marcos normativos alrededor da lingua, entón pareceme como que xa podíamos entrar aí nalgúns en concreto, non? Porque hai efectivamente moitas chaves que ao mellor, pois o que tiñamos analizado eran moitas veces a nivel social tamén, comentaba Mercedes por cima, non? A importancia do movimento social en todo ese tempo. O reintegracionismo foi basicamente esa forza que tivo, porque estivo excluído de calquer marco normativo, non? De calquer apoio de marco normativo. Os movimentos en defensa da lingua que houve pois foron tamén moitos de base popular, pero se entrásemos nesas legislacións a día de hoxe, por exemplo,
a Carta Europea das linguas regionais ou minorizadas, non? Na última reunión que tiveron, que de feito se reuniu a Rede Europea pola Igualdade das Linguas en Compostela hai pouco, hai unhas semanas, meses, falaban e suxerían desde Europa a necesidade da derogación do decreto de plurilingüismo. Non sei, con respecto a isto, Sandra, por exemplo, estando desde esa posición do goberno, si tes oportunidade, non? De, pois, aí colocar unha vanguarda no teu partido como responsable de política lingüística e ver de que maneira se podería resolver isto, non? Para que deixe de ser problemático, como definiron en Europa. Bueno, disculpade porque foi un día un pouco, bastante longo, non? Nada, simplemente viva e vanguardista, creo que pode ser os adxetivos, non? Que dende o meu punto de vista podemos concretar. Pero, bueno, comentando ben o que facía mención Charo, a ver, en Galicia contamos con máis de preto de 2,7 millóns de habitantes, non? Sendo a quinta comunidade autónoma en tanto a poboación. Non, quero centralizar, non? Porque creo que o territorio xeográfico da lingua galega non se determina só na nosa comunidade autónoma, só delimitado, porque podemos encontrarnos ou visitar áreas moi occidentais ou colindantes con nós, como pode ser Asturias, León ou Zamora, non? Por suposto, neses pequenos lugares onde tamén se conversa, se fala e se estuda a nosa lingua, non? Olla, que non somos integracionistas e entendemos que se fala galego aínda en moitísimos máis sitios. Non sei se, de feito, Feijóo ten feito algún comentario positivo neste sentido, non? Como con ese recoñecimento, ou polo menos comunicación viable. Non sei se tú recoñeces tamén isto como galego internacional, non? Ou asumirías a lusofonía como un espazo sociolingüístico propio? Por suposto, e por eso aí quería entrar, non? Que creo que tampouco non se debe cerrar exclusivamente, sei que ninguna das que estamos aquí tamén o creemos, que se diversifica, como ben decías ti, como ben decía o presidente, pois ese galego internacional, simplemente tamén que somos unha comunidade non emigrante de poboación por todo o mundo e existen moitísimas áreas coñecidas non só no territorio nacional como en Barcelona, eu que teño persoas que emigraron e que siguen a falar galego alá, aínda que esteñan en outros territorios nacionais, pero tamén non só a nivel nacional, senón a nivel europeo ou mesmo a nivel internacional, como poden ser Bos Aires ou Montevideo, non? Pero para falar un poquinho do presente, tamén enlazar co que decías ti, Charo, en relación á Carta Europea, eu creo que tamén convén falar un pouco de presente por datos tamén en riba da mesa, non? Para analizar un pouco polo miúdo a situación na que se atopa a nosa lingua, non? A última enquisa do IGE do ano 2019 mostranos que Galicia frena, non, ese descenso de falantes e deixa ver ese leve repunte do uso da lingua como lingua habitual. Esa subida está en torno ao 51,8% da poboación que é monolingüe en galego ou bilingüe con un predominio máximo do galego, non? E respecto aos usos que eu sei que se fai moita vez mención por parte da xente moza, que é real, dende o Partido Popular de Galicia, eu como voceira non de política lingüística, así o recoñezo, e creo que hai moitísimo que avanzar en poder en que fagan os usos da xente moza da nosa lingua. É verdade que no ensino apréndellelo e de aquí quero recoñecer o traballo de todos os docentes, non? En materia non só lingüística, senón das ensinanzas, pero que ensinan a nosa lingua, pero que o problema realmente máis ben está fora das aulas, non? Costanos moitísimo máis, ou costalles moitísimo máis a xente nova ou a xente moza en redes sociais ou nos ámbitos sociais ou entre os seus amigos poder conversar na nosa lingua. Aí é onde realmente carecemos e recoñecemos que hai que traballar nese ámbito. E como se traballa? Aí quería enlazar... Dime. Si queres rematar, iba a decir que por darlle tamén así fluidez, si queres, tú colocas como que non verías problema no decreto, entendo, non? Que non ves problema no ensino, que dices que o problema está fora das aulas, o mellor darlle paso a elas... Sí, xa remato. Simplemente que creo, dende a miña opinión e a opinión que represento do Partido Popular de Galicia, que
non creo que o problema as teña nas aulas, no ensino, por suposto que están a facer e que se fai un gran traballo dende a docencia, e así eu quero recoñecer, senón realmente onde temos que traballar é máis fora das aulas, nas relacións persoais, nas relacións económicas, nas relacións no deporte, donde máis se debe enfocar e donde máis se debe traballar. E dai, bueno, pois, iso xa o deixaría para o seguinte marco, para non solapar as miñas compañeiras en diferentes plans que se está a establecer dentro do Goberno galego para seguir implicando a todas as persoas, a todos os mozos e non tan mozos a que utilicen, usen e conversen na nosa lingua, que é unha lingua fermosísima. Perdón. Non sei, o sea, preguntei en concreto a ela polo plurilingüismo, pola carta, o sea, polo decreto ou pola carta con respecto ao decreto, pero creo que calquera das legislacións ou dos marcos estaría interesante que vos, estando, digamos, na oposición, pois vos mollásedes, non? Dicindo, no, pois se nós estivésemos no goberno, este texto mudaba ou non? Como avaliades vos o marco, non? Noa, por exemplo? Sí, claro, xa é curioso e a mí gustame ver que aquí reproducimos ao final os debates que temos no Parlamento, non? Ao final, certamente as posturas están bastante claras. Sandra, compañeira, cando lle preguntaba si nese momento dixo dúas palabras, non? E eu creo que definen perfectamente o momento que estamos vivindo agora, non? E era liberdade e coñecemento. E ese eu creo que é o punto de partida que ten este goberno precisamente era a postura fronte ao idioma, non? E digo fronte ao idioma, e non estou dicindo a carón de idioma, senón fronte ao idioma, non? Definen moi ben, e eu creo que falando este bloque de presente que estamos falando, definen moi ben o presente. Claro, apelar á liberdade no que é noso propiamente, na nosa propia cultura, eu tamén, eu creo na liberdade individual das persoas. Non digo que non, pero non pode ser ese un argumento que utilice un partido político que está sustentando un goberno, ningún goberno, non? Que é o responsable último e primeiro de protexer e promocionar o noso idioma. A mí non me parece que o argumento da liberdade sexa o principal argumento sobre o que pivoten toda a política lingüística. Tampouco o coñecemento, evidentemente o coñecemento é importante, por suposto que sí, se non coñecemos algo non podemos usalo, non? Pero creo que un pouco na mesma liña que Mercedes, unha lingua se non se usa, morre. Quero dicir, e hai precedentes, si existen moitos exemplos na nosa historia, non? Entón, o que temos que facer non é só coñecela, e está ben que se coñece, é tamén usala. E eu non comparto en absoluto a opinión de Sandra acerca, que xa escoitamos tamén, é certo que máis veces, acerca de que non é tarefa da escola. Claro que sí, é outro espazo de socialización máis, non? E eu o vexo, son nai de dúas nenas pequenas, unha delas foi educada en galego cunha profesora que educaba en galego e a outra non. E unha fala galego e a outra lle custa moito, a pesar de que na súa casa sí falamos galego. Entón, non é realmente ese decreto de plurilingüismo que viu romper o consenso, porque viu romper o consenso, apela finalmente a esa cuestión, a ese concepto erróneo da liberdade. E despois a outra cousa moi importante tamén que ten que ver con esa equiparación de linguas no noso país. Non se pode equiparar nin o castelán, o galego e moito menos o inglés. Non se pode facer iso. Xa partimos dun punto, hai un punto de partida que xa non é xusto, entón, ao final non podemos acadar despois un resultado satisfactorio porque o punto de partida xa é absolutamente discriminatorio quero dicir, se hai unha lingua que está discriminada, como digo, no seu uso, ese decreto de plurilingüismo sitúa 3 linguas, non exactamente di 3, pero bueno, sitúa todas as linguas das que fala, a esas 3, ou ese plurilingüismo, ao mesmo nivel. E ese é un erro de partida, non? Despois hai outra cousa que tamén quero dicir, apelando a este marco normativo, non? E demais, xa remato, os problemas non son os marcos normativos. No noso país temos un problema moi gordo en moitas outras materias, pero nesta moito máis, e é que sí, claro que temos marcos normativos. O problema é que non se cumpren. Xa falei antes da Lei Paz Andrade, non se tenemos ocasión de... Sería importante tamén falar dela, non? Por exemplo, a cuestión de... E isto xa remato de verdade...
unha cuestión importante que ese decreto de plurilingüismo podería ser, en todo caso, podería ser aproveitado para, por exemplo, despois aprobouse a lei, 4 anos despois aprobouse a lei Paz Andrade, pero precisamente aproveitar a nosa conexión co mundo lusófono, con Portugal, que temos falado, pues, en vez de favorecer tamén o inglés, ninguén dubida da importancia de aprender inglés, non? Pero por que non aproveitamos para, en vez de que nas escolas o inglés sexa o idioma estandarizado, que non digo que non, que o inglés, o francés, o alemán e o chinés, non temos ningún problema, pero aproveitar precisamente que ese portugués, tal e como se di, ademais, na propia lei Paz Andrade de 2014, aproveitar para que se dean as escolas. E que é gracioso que nós, que temos o galego aquí, non sexa un idioma de segunda, de terceira, o portugués, non? Quero dicir, non se pode estudar en calquera centro educativo. Por exemplo, en Extremadura podes estudar en calquera parte, en calquera colexio, non? E, de feito, hai 6 de cada 10 alumnos e alumnas optan polo portugués. Por que? Por unha cuestión, aínda que iso sexa práctica, non? Para nós sería moito máis sinxelo facelo. Entón, eu creo que o decreto de plurilingüismo é nocivo, non nocivísimo para a nosa propia lingua e tamén, ademais, hai que ter en conta, como digo, repito, as escolas sí que son espazos de socialización. Obviamente, hai que facer moito traballo fora, claro que sí, hai que facer traballo en moitos outros espazos, pero a escola é un deles. E por certo, non me vou repetir agora, pero o di o propio Consello de Europa, pero que tamén o di a Real Academia da Lingua, e tamén o di o Instituto da Lingua Galega, e o di o Consello da Cultura Galega. Quero dicir, se non queremos atender a todas estas evidencias, podemos non atendelas, pero datos hai para que demostran que a situación dos nosos nenos e nenas, a situación sociolingüística en canto a mocidade ou se queremos, a mocidade en xeral, é moito máis preocupante que o que era hai 10 anos, por exemplo, ou hai 15 anos xa moito máis. Non? Entón, todo iso ten que ver, evidentemente, co marco normativo. Claro, que é gracioso, só se cumpren unhas leis, unhas normas, hai outras que xa non a que interesa. E nada máis, gracias. Obrigada, Noa. Mercedes, queres avaliar ti un pouco así? Sí, eu, antes que pedías así adxetivos, non? Eu tiña outro que era tamén creo que estamos nunha situación de presente lingüístico desamparado, non? Creo que unha lingua desamparada é a sensación que eu teño, non? Estamos nun momento en que negar a evidencia é o peor que nos pode pasar. Cando as persoas nos enfrontamos a un problema, para empezar a solucionalo, o primeiro que temos que facer é asumir que ese problema é real, que existe e que está na nosa man a solución, como neste caso, está na nosa man, na de toda a sociedade. Pero é certo que un goberno ten unha responsabilidade maior, porque ademais ten que actuar como modelo, como referente para o conxunto da sociedade. E eu creo que o Partido Popular non quixo asumir unha condición de referente positivo, senón todo o contrario, sobre todo á hora de reafirmar, de reforzar e de implementar prexuizos lingüísticos, como xa dixen antes, porque as actitudes son moi importantes para todo na vida, pero tamén para restituir unha lingua que estivo tan apegada a etiquetas negativas no pasado e tamén no presente. Por lo tanto, eu creo que o Partido Popular tiña que facer un exercicio de autocrítica, pero polo ben colectivo, polo ben do país e da sociedade e do futuro da lingua. Creo que é o mínimo exercicio de responsabilidade que debía facer. Eu teño preguntado varias veces no Parlamento a diferentes interlocutores do goberno que medida de normalización lingüística leva posto en marcha o Partido Popular nestes 12 anos de goberno. Evidentemente nunca houve resposta porque non hai. Non hai ningunha medida seria de normalización lingüística que signifique avance, que sexa estrutural ou integradora para o país. Non a houve en 12 anos. É dicir, é moito tempo que, podendo ter sido gañado, converteuse nun tempo perdido. No entanto, sí que houve de forma inmediata, e ademais así se comprometeran a facelo en campaña electoral, sí que houve unha única medida moi severa que afecta ao ensino e que é claramente regresivo para facilitar a adquisición da lingua galega, o coñecemento que antes mencionaba Sandra. Entón, o ensino é importante ou non é importante? Porque se non houve ningunha medida que significase un avance no conxunto dos usos da sociedade, pero a que houve, e ademais foi inminente,
foi a de eliminar a presenza do galego na escola, entón iso quere dicir que a escola é importante. E neste caso está sendo moi importante para desgaleguizar. É dicir, para non achegar coñecemento a aquel alumnado que non ten xa o galego como lingua inicial, que non o ten na súa familia porque xa quebrou a transmisión xeracional, que non o ten nos diferentes espazos de socialización, pois porque xa non está, porque está nun ámbito urbano ou periurbano onde xa a presencia do idioma é minoritario, é dicir, porque sería a escola ese único espazo onde pudese estar en contacto, oindo, inmersionando, polo tanto, tamén en lingua galega, e non existe, é dicir, que o propio goberno está fomentando a ignorancia na lingua propia e oficial. Se esa lingua non está cunha exposición suficiente, evidentemente non se pode aprender o galego por ciencia infusa. Hai que estar en contacto con el e a escola sería ese primeiro espazo de coñecemento, de aprendizaxe e de socialización. O único que logo permite falar de liberdade de uso. O único. E os datos o que nos din é que efectivamente falla ese coñecemento, falla esa competencia. Pero que a escola tamén é moi importante para reafirmar e para acrecentar os coñecementos daquele alumnado que chega á escola traendo como lingua inicial, como lingua primeira, o galego, porque así o quere a súa familia ou porque así aínda lle permite o seu espazo de socialización. E a escola o que está facendo é precisamente coutar o paso. Está sendo hostil ao coñecemento, á aprendizaxe e ao mantemento. Entón, eu creo que o Partido Popular sabía moi ben o que estaba facendo en 2010 con ese chamado decreto de plurilingüismo que, por primeira vez, a diferenza dos dous decretos anteriores, elimina de raíz a palabra normalización lingüística e lingua galega, da súa definición. Iso non é aleatorio, iso non é azar, non é por acaso. Iso é porque, efectivamente, había un proceso de camuflaxe, de diminución do estatus da lingua galega no ensino. Por primeira vez se proíbe a docencia en galego e isto é algo que sigue chamando moitísimo a atención. Por primeira vez en democracia se proíbe a impartición de materias en galego e de materias que son dun elevadísimo prestixio social, como as matemáticas ou a física e química ou a tecnoloxía. Iso é moi forte. Prohibir na túa lingua propia, aprender na túa lingua propia, realmente creo que ten moi pouco de democrático. Moi pouco. Moi pouco fomentador da autoestima, que nos fai moita falta tamén. Traballar e recuperar a autoestima. Realmente aquí houve un bloqueo absoluto a calquera posibilidade de ter unha boa aprendizaxe en galego e tamén desde o galego. E non é que o diga eu xa o dixen hai moitos anos, xa escribín moito, reflexionei moito, participei en moitos debates xa no ano 2009, 10 e demais, simplemente dicindo que iba a pasar porque que non fai falta ser doutora en sociolingüística para sabelo, porque o sabía todo o mundo. Pero que todo o mundo agora, despois de 12 anos, segue dicindo e ratificando a mesma conclusión. O avance da sustitución lingüística segue a ser imparável. Perdemos, é a única lingua do Estado español que perde falantes. A escola non dá competencia e reforzaron os prexuizos lingüísticos. Esa é a radiografía, esa é a triste radiografía e ese é o espello no que o Partido Popular se está a mirar agora. Decía a Mesa pola Normalización Lingüística en diferentes estudos que xa tiña publicado hai un tempo. Até un 40% en educación infantil das escolas nas cidades non usa o galego nada. Ou prácticamente nada. É dicir, que non temos os nenos e as nenas expostos ao galego na escola. Como van a aprender? É imposible. O Instituto Galego de Estatística xa dixo nos últimos datos que alrededor do 24% dos menores de 15 anos non saben falar galego. Pero que iso comprobamos calquera no noso arredor. Eu vivo nunha cidade e eu pasei de traballar 20 anos nun centro co alumnado galego falante a 40 kilómetros da Coruña, a vir a un instituto na Coruña onde ninguén o falaba e con moitísimas dificultades en primeiro de bacharelato, eran capaces de explicarse.
De verdade que ao principio eu non daba crédito de que pudese pasar semellante cousa. Curiosamente, é a promoción que xa viviu toda a escolarización aplicada ao decreto de plurilingüismo, concretamente. Entón, digo a RAC, a Real Academia Galega, supoño que non dubidaremos da súa valía científica xunto coa Universidade de Santiago de Compostela. O 35% do alumnado remata a escolaridade obrigatoria sen competencia en galego. Pódesenos pasar pola cabeza que sucedese iso co castelán? Estaríamos preocupadísimas de como é posible. É que xa sabemos que iso é imposible. É imposible. Pero en galego está sendo posible e o Partido Popular, con toda a responsabilidade de goberno que ten, aínda non manifestou nin a máis mínima vontade de dicir paremos isto, poñámonos a traballar que está pasando aquí, porque isto temos que resolvelo. Aínda non escoitamos, eu polo menos, aínda non lles escoitei, pois unha mínima autocrítica e unha vontade de superación desta situación na que nos vainos ben ou mal a todos, non? Fala o Consello de Europa e o Partido Popular tampouco ten absolutamente nada que dicir, con sucesivos informes ao longo de diferentes anos, dende o ano 16, estalle dicindo que ten que eliminar inmediatamente, de urxencia, as restriccións á lingua galega. No ámbito de ensino, tamén no ámbito da xustiza, que é un ámbito no que sabemos que está prácticamente desaparecida a lingua galega, non? Onde menos avanzou seguramente no ámbito da normalización lingüística. Pero que xa yo dixo desde o principio o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, que anulou 2 artigos que eran profundamente lesivos e que, ademais, como dixo o tribunal, non eu desde logo, vulneraban o dereito á educación. Como aquel PIN parental que xa ensaiou o Partido Popular aquí no seu momento, que eran as familias o que con aquela enquisa ian decidir un pouco a lingua da escola. Onde se viu iso? Que veñen as familias agora a decidir as partes do currículum que lles gusta ou que non lles gusta. Pero que clase de barbaridade foi esta? Realmente eu creo que como mínimo deberían pedirnos disculpas á sociedade galega, porque vulneraban o dereito á educación. Iso que dixo o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Ou permitirlle ao alumnado que usase a lingua que quixese. Non, as competencias hai que demostralas. De comprensión, de expresión, oral e escrita. Que concepto da liberdade é esa? A de que cada quen pode facer o que lle dé a gana? Eu creo que é un moi mal exemplo e moi mal referente para a sociedade. E creo que a escola debería de estar moito máis mimada e moito máis cuidada. Claro que as profesionais do ensino facemos todo e máis, todo o mellor que podemos. Tamén quero recordar que cada vez con menos medios, con menos recursos. Non esquezamos que agora xa a Consellería de Educación gusta moito de falar de medios profesores. Mandan aos centros medios profesores, que é algo que me parece absolutamente indigno, non? Pero iso xa será para outro debate. Creo que o problema efectivamente non está no profesorado. O problema está en que o propio profesorado foi perseguido por defender o seu dereito a expresarse no seu idioma na súa clase. Vou recoller as colocas da calidade lingüística, Mercedes, non? Así das competencias, porque efectivamente creo que eso sí que pode ser unha chave e que nos axude tamén a fiar o mellor como de cara ao futuro. Si virades algunhas dos vídeos previos no que falábamos da década actual, esta tamén era unha das análises que saían, non? A parte das cifras que falabades, non? Porque sempre que se fala dos datos que efectivamente son alarmantes, tanto do IGE como o estudo recente que fixo tamén a Real Academia, non? E que falaba iso de que no ensino secundario o 77% de falantes son falantes habituais de castellano. E hai unha chave que penso que non se está a analizar aquí, que son os estándares de calidade para analizar cando unha persoa di que fala galego, que galego está a falar, non? Ou ata onde se considera galego. Entón, de feito, nun artigo recente tamén que publicamos no PXL, Carlos Valcárcel falaba en concreto do ensino, colocando as prioridades que había de competencias tamén para o profesorado que imparte materias en galego, non sendo propiamente de galego e que o mellor non ten a capacidade e os coñecimentos, non? E hai unha idea mellor antiga, que se cadra hai 40 anos funcionaba, de se eu comezo a falar galego por paisaxe lingüística e falar galego ben, teño unha fonética, teño unha prosodia, teño uns coñecimentos que a día de hoxe non acontece, non? Entón está habendo uns índices, pois eso, de cerca do 20% de analfabetismo en galego, non?
Unha das chaves que se propoñían desde o movimento reintegracionismo que se veñen propondo históricamente que tamén suxería antes xa Noa, non? É a Paz Andrade, é o apoio no portugués. Quer dizer, se vemos que nestes 40 anos a situación foi que se creou todo un marco máis que a realidade na práctica e que os falantes se perden, entendo que isto é científico, entón, digamos que deste alicerce, como podemos, ou de que maneira vedes vos que se podería agarrar con ese privilexio que temos na Galiza, non? Que non ten nada a ver coas realidades dos outros territorios do Estado español, como Euskal Herria ou Cataluña, que teñen unha lingua propia, pero que non teñen unha lingua que comparten con tantos outros territorios, non? E millóns de falantes e que nos dá unha serie de recursos que están aí. Non sei se, pois eso, no antes entraba en algo da Paz Andrade, pero e mesmo no nivel de portugués, non? Ou seja, que Extremadura ten tantísima oferta e naturalización de alumnado en portugués, e na Galiza non chegamos ao 3% de estudantado que poida optar a portugués no secundario, non? De feito, unha das reclamacións históricas da Asociación de Docentes de Portugués na Galiza é que se poida prematricular o alumnado nesta materia, para polo menos ter noción da demanda que hai. Non sei se neste sentido, por exemplo, Sandra, tú que desde o goberno podías falar se tendes algunha medida concreta para comezar a aplicar con máis intensidade medidas en relación á Lei Paz Andrade. Bueno, pois, en relación á Lei Paz Andrade, que se me corrixen as miñas compañeiras, precisamente mañá vamos a ter a comparecencia do secretario xeral de Política Lingüística para facer a valoración tal e como recolle o artigo 5, vale? Para que nos dé todos os pasos que se levan dado, todos os avances e tamén os avances económicos que se levan feito en torno a Lei 1/2014 de aproveitamento de vínculos coa lusofonía. Dende o grupo que represento, a verdade é que sí se leva avanzado nestes últimos anos, dende a posta en marcha de dita lei, non? Que se leva avanzado e posto en marcha diferentes mecanismos para que o portugués, a lingua portuguesa, sexa coñecida dentro do ensino en Galicia, non? Por recoller algún dos datos dos que tiñamos... Que? Sí, no, perdón, que dicíache que podías colocar os exemplos. Sí, xa iba agora. Decía que os datos que tiñamos das últimas, eu porque tiven a ocasión de poder estar na última comparecencia dos ano 2020, que o que compareceu, 2021, perdón, inicio de 2021, que comparecía, perdón, 2020, que comparecía o secretario xeral e daba a cifra de que coñecían a nosa lingua, perdón, a lingua portuguesa, cerca de 3.000 persoas, non? Que estudaban, perdón, dentro da ESO e de bacharelato, preto de 3.000 persoas. Pero tamén se leva moito avanzado en programas de cultura, da lingua e tamén da cultura portuguesa, como é, o acordo do Instituto Camões ou outras actividades, non? Como podemos o programa Jacobus ou outros que se puxeron en marcha, incluso agora tamén o de TAR que se leva falado, o proxecto Nortear ou moitos outros. Creo que si se leva avanzado moito, queda tamén moito por facer en ese termo, pero creo que convén seguir avanzando sempre en Paseniños, poder, seguir utilizando ou seguir empregando, non? A lingua portuguesa en todos aqueles ámbitos que nos faciliten, non? Crees que, por exemplo, sairán novas vagas de profesorado de portugués nos próximos anos ou así? Digo por intentar arrancarche algunha promesa tamén, porque xa que te temos aquí. Recentemente coñecíamos as plazas convocadas para profesorado en lingua portuguesa, que foron 4 no ano 19, se non me esquezo mal. Creo que se está avanzando. É verdade que levábanse moitísimos anos sin convocar ningunha oposición nesa materia, non? Eu creo que sí se está avanzando. Que queda moito por facer, por suposto. Nosotros somos os primeiros en seguir reclamando, non? Que se siga traballando nese eido. Creo que aí é por onde se pode seguir fomentando e facer paseniño a paseniño grandes avances en tema de aprendizaxe da lingua portuguesa. O da prematrícula, por exemplo, velo factible, poder colocar a solicitude de prematrícula en todos os centros do país
ao final esas 3.000 persoas, fíxate que non chegan ao seu 3%, non, da poboación de estudantado. Claro, pero eu creo que eso realmente o que deberamos facer é analizalo a nivel que non ten que analizar, non? Debería ser non só o goberno galego. Eu creo que hai moitas máis institucións a nivel académico, a nivel social, que tamén debe facer un análise deso do que estamos a falar. Non creo que seña unha decisión política, porque recentemente agora comentábamos anteriormente que as decisións políticas poden acarrear algunhas tomas de decisións que poden ser que non agarde o consenso social. Bueno, pois eu creo tamén que o que se debe facer é, cando se toman as decisións, que haxa ese asesoramento por parte das institucións académicas para que poñan, por suposto, o seu asesoramento á hora de facer esa prematrícula, como estabas a falar. Por exemplo, con respecto a isto, Mercedes, preguntoche a ti, porque é verdade que sí que no nacionalismo ten habido unha sensibilidade particular cara ao idioma propio, mas é verdade que, por exemplo, a nivel de uso de recursos en portugués, incluso a nivel, que tampouco se falou cando facíamos a análise para atrás, a nivel de proposta normativa, non? E incluso a nivel de dar un espazo ao binormativismo, de deixar que toda esa riqueza que temos para alén do Miño, pois puidese ser un aproveitamento a todos os niveis, non? Porque eu creo que incluso, pois eso, a xente, pois non sei, no Partido Popular, no Partido Socialista, outra xente pode dicir, pois se somos un enclave estratégico entre a hispanofonía e a lusofonía, podémolo aproveitar, non? O sea, non só por ser, digamos, unha cuestión propia e defendible como calquera outra, independentemente de que non houvese ese recurso, non? Cual pensas que ten sido, Mercedes, a relación do nacionalismo históricamente con ese aproveitamento, non, da realidade lingüística do galego dentro da lusofonía? A ver, eu creo que é de total concordia e se alguén o tivo presente, desde logo foron referentes para o nacionalismo, non? Que a lei se chame Lei Paz Andrade xa é bastante singular, bastante definitorio, non? Evidentemente, témolo como referente Paz Andrade, como, por suposto, tamén don Ricardo Carballo Calero, non? Son persoas que tiñan claro que de onde vimos, ou de onde ven o portugués, máis ben, non? Que papel tan importante tivemos en orixe, e que esa aparente diferenciación ou distanciamento que se pode valorar agora, que non é tal en absoluto, ven debido a causas totalmente exóxenas a nós, non? Son causas históricas que son as que truncaron un camiño e houve un proceso imperialista no medio onde a historia nos condenou a ser colonia, non? E por iso ese afastamento entre o que hoxe é galego e o que hoxe é portugués, non? Pero eu creo que galego como lingua viva, o seu camiño é o de evoluir sempre tendo moi claros desde a propia filoloxía, claro, tendo moi claros cales son as nosas orixes e cales son onde está o noso referente a hora tamén de modular e de facer prosperar o idioma, non? Entendo que sempre ten que ser mirando cara a esa ponte portuguesa, non hai outra opción, non? E creo que realmente, se estamos con a lingua viva, teremos que estar acompañándonos deste tema como de moitos outros, non? O problema da Lei Paz Andrade, pois é o que eu mencionaba ao principio, non? É un deses referentes en que moi ben conseguimos aprobar un marco legal por unanimidade, como ademais debe ser un tema tan sensible como pode ser este ou calquera que afecte a lingua, porque afecta moi directamente ás persoas, mas transcorreron 7 anos e en 7 anos non houbo ningún desenvolvemento normativo. Seguimos agardando por decretos que tiñan que estar xa en vigor, que se tiñan que estar desenvolvendo para realmente demostrar que hai unha aposta nisto, non? Entón, hai un traxe, compras un traxe, colócase aí, adorámolo, pensamos que xa cumprimos porque o temos aí con nós, pero logo non lle damos uso. Non o adaptamos aos diferentes momentos, non? Iso é moi importante. E logo algo que dicías ti, cando se fala dos datos, podemos falar dos datos, pero sempre con pinzas, porque o que di a lei é que o goberno ten que enviar ao Parlamento un informe anual. Até agora non enviou nunca ningún. E aseguro
que desde o BNG os levamos pedido polo artigo 9, que é o que nos ampara o regulamento do Parlamento para pedirlle ao Goberno documentación, informes, o que necesitemos. E non nos entregaron nunca nada. Entón, realmente, temos que conformarnos con cando ven pois, o secretario xeral de Política Lingüística a contarnos o que considera, pero que nós non temos acceso á información, insisto, que nos tiña que ter entregado porque iso que di a Lei Paz Andrade. Por lo tanto, os datos que hai, porque os evidentemente coñecemos e contrastamos a realidade na sociedade, eu creo que non xustifican 7 anos de desenvolvemento desta lei. Primeiro, porque non hai marco desenvolvido, non están os decretos aínda desenvolvidos, convocar un ano 4 prazas de profesorado de portugués e agora outras 4, coido que esa é unha cantidade, unha cifra que é pouco menos que simbólica, pero non se ve un proxecto realmente de aspiración de implantación, non? E logo, si creo estiveses no goberno, Mercedes, desculpa que te interrumpa, se estiveses no goberno, consideras que sí que poderíades dar un salto cuantitativo? Tamén non sei ata que punto... É que é necesario. É que é necesario. Aparte que xa hai experiencias que están máis que contrastadas, como pode ser Extremadura, ou como tamén xa pode ser Andalucía. Como non imos ter de preferencia ese camiño de ida e volta co portugués e con todo o espazo da lusofonía, pero non só Portugal que está aquí ao lado, é dicir, toda a área lusófona, non? É dicir, pensemos en, por suposto, Brasil, pero pensemos en Angola, en Mozambique, é dicir, todo o que é a área lusófona para nós é unha ponte de comunicación directa que non podemos deixar pasar. Por suposto que sí, pero que logo eu creo que non ten proxectos, o remato con apunte, deixo aí, creo que non está no marco das prioridades do Goberno do Partido Popular, porque cando o acordo popular e o mandato do Parlamento era que se presentase como membro observador o Goberno da Xunta de Galiza, non? É dicir, a nosa comunidade dentro da CPLP, ese foi o acordo, ese foi o mandato e quebrouno por completo o Partido Popular e non é. Cedeulle o espazo absolutamente ao Estado. Estamos a expensas do que decida facer o Estado. Creo que iso foi unha xogada moi pouco elegante para a sociedade galega no seu conxunto e para o Parlamento porque lle transmitiu outro mandato. Non creo que ese é un tema moi serio que haberá tamén que seguir falando. É moi interesante tamén, si é verdade, a comunidade de países de lingua portuguesa, que poderíamos entrar despois, ao mellor. Quería preguntarlle tamén a Noa, porque foi... Galiza non pinta nada agora. Cedeu a responsabilidade por completo o que decida o Estado. Entón, creo que aí tamén deberían dar algún tipo de responsabilidade. Perdoa que te interrumpín. No, iba a darlle a palabra a Noa, porque creo que ela tamén foi a primeira que sacou toda a potencialidade da Paz Andrade, entón tamén me gustaría pois que ela colocase polo menos as chaves e xa como tamén intentando enfiar cara ao futuro, non? De que farías ti? Non? Que farías ti se agora estiveses ao cargo da consellería? Que farías ti ou como che gustaría que fose o panorama lingüístico e que farías para chegar a ese panorama lingüístico diferente en 40 anos, non? Pensei na Paz Andrade porque me parece unha chave, pero podes dividir como un pouco. A ver, con respecto a esta cuestión do portugués ou do noso espazo de relación con toda a lusofonía, non? Que tamén quería, de todas maneiras, deixar claro, mañá é certo que comparece, digo porque os detalles e hai cuestións importantes, non? Mañá comparece o secretario xeral de Política Lingüística para dar conta das accións da Xunta de Galicia pois iso, en materia lingüística e en relación con accións no espazo da lusofonía, non recordo moi ben como era, pero isto non é dar mandato ao artigo 5 da Lei Paz Andrade, en absoluto. A Lei Paz Andrade especifica, ademais, que ten que ter as accións concretas, ademais, os custes de cada unha das accións, etcétera, e ademais que hai un informe que se entregará, que se remitirá ao Parlamento de Galicia. Entón, o de mañá non ten nada que ver coa Lei Paz Andrade, ainda que cada unha de nós poidamos enfocar como que iramos esa comparecencia. É importante dicilo, porque non tentemos confundir, esta cuestión é importante por iso, porque non se está a cumprir, como digo, absolutamente ningún dos artigos. Eu creo que nesta cuestión é importante que entendamos, nos, digo, claro, tamén levo moitos anos no partido, pero en política activa non tantos, pero sí sei que o noso partido, onde logo, sempre defendeu nos seus propios documentos de traballo
a necesidade de afondar nese espazo que compartimos, non? Co mundo lusófono, non só co Portugal, acaba de dicirse agora, ábresenos un marco xa non só cultural, que compartamos lazos culturais, senón que é unha paza moi importante no plano económico, no plano comercial, non? Temos que aproveitar todas esas sinerxías. Como digo, xa non só culturais e todo pasa evidentemente por darlle un pulo á lingua, unha lingua que compartimos e que temos dende logo bastantes máis facilidades de aprender que calquera outra que se nos poda poñer por diante. Cuestións importantes, eu teño que recoñecer que dende que son nova, isto é unha cuestión, xa unha tema persoal, a mí sempre me sorprendeu moitísimo que eu no instituto non puidese estudar en portugués. De feito, estudiei portugués, contratei a unha rapaza que vivía aquí e tal, quero dicir, buscando eso que para min era bastante obvio, non? Clases de portugués e non era sinxelo. Xa non só da educación pública, senón tamén era complicado atopar o portugués en escolas privadas, non? Pero, quero dicir, non parece demasiado de recibo, entón eu o que faría de primeira xa é garantir esa ensinanza do portugués. Eu entendo que para dar cobertura a todos os centros educativos que existen no noso país non vayamos tampouco ser hipócritas, é imposible agora mesmo sacar 1000 prazas ou 500 prazas de profesorado de portugués. Non pode ser. Pero sí que ten que ser algo progresivo, paulatino, pero claro, para iso hai que ter vontade. Eu creo que, francamente, no goberno galego, como xa se dixo aquí, non existe esa vontade. Seguimos de novo con documentos que son papéis mollados, que o que fan é un brindis ao sol, tentar quedar ben coa cidadanía, as iniciativas legislativas populares, normalmente o Partido Popular sempre lles dá para adiante, porque non quere tampouco enemistarse cos movimentos sociais e demais, pero despois, claro, non desenvolve nada. Eu creo que esta lei xa non fai falta nin desenvolvela, quero dicir, con só cumprir estes 5 artigos xa teríamos moito traballo feito, non? Evidentemente habería, claro que sí, é unha brincadeira, pero a realidade é que fai gracia e que coller calquera destes dos artigos que aparecen aquí, por poñer un exemplo, hai un artigo, o artigo 4.2, que fala da Compañía de Radio Televisión de Galicia. Eu non sei se sabedes que hai unha serie que se está agora emitindo na televisión portuguesa pública, que é Chegar a Casa, que é unha coproducción galego-portuguesa, e o gracioso é que os actores e actrices portugueses falan portugués e os actores e actrices que son galegos falan castelán e son dobrados. Quero dicir, ata que punto? Outro día preguntaba ao Bloque Nacionalista Galego na comisión da CRTVG parlamentaria, que estou eu tamén, e preguntaba por isto e contestaba, é que é unha produción privada, nós non temos nada. Nós temos que poñer como mínimo levar as mans á cabeza. Como goberno teñen como mínimo que facer iso. Entón, se este tipo de cuestións se permiten, xa dá un pouco mostra da pouca vontade que existe de estreitar lazos. E é francamente unha pena, porque estamos desaproveitando moitísimas oportunidades de todo tipo, pero moitas oportunidades, e eu, no noso partido abogamos por como mínimo dar cumprimento a esa lei. Foi unha boa iniciativa, ademais que contou co consenso social, non? E ademais tamén parlamentario. Pensamos que habería que comezar por aí, dar pasos pequenos, pero sí contundentes, e como mínimo asegurar esa ensinanza. Antes Sandra falaba do ensino do portugués nas escolas, ten que ser un ensino continuado, non? Coñecemos moitos casos de institutos nos que sí, será un ano mellor portugués, pero ano seguinte xa non. Claro, se consideramos que ven a ser unha materia optativa, que pode ser optativa, non digo que non o sexa, non sei exactamente, non estou no mundo da educación, non sei cal sería o formato curricular, non? Pero dende logo sí que debería ser algo continuado, que en todos os centros educativos se teña esa oportunidade, non, de estudar, e non que sexa, pois, a pretecnología que teñamos nos no colexio, non, cando estudaba eu. Non sei se contestei ben a túa pregunta. Sí, obrigada. No, a verdade é que temos tantas cousas, faltan, eu penso que como en 10 minutos deberíamos ir fechando, non? Entón, bueno, agradezo moito así as cousas que saíron, penso que tamén o mellor por alusións ao incumprimento legislativo poderíamos darlle paso a Sandra. De feito, un desenvolvimento que se podía facer amplo tamén era sobre a propia lei de normalización lingüística, non? Aínda que tamén me apetecía colocar, que non vai dar moito tempo a desenvolver, hai tamén sociolingüistas que falan de que realmente a propia concepción de normalización era isto, non?
ou seja, como que o marco, un pouco os alicerces que colocaba Mercedes no inicio, de que o propio marco xurídico político ao mellor o que pretende é simplemente que o galego non exterminalo, sino que quede aí nuns usos rituais, nuns espazos restritos do cultural, etc. Pero que a normalización, sobre Mario Herrero, por exemplo, non, a normalización lingüística é unha ilusión necesaria, era como isto, non? E despois o normal é o castellano, non? Entón, por iso a xente se extraña se escoitan galego, pero ninguén se extraña escoitar inglés en Londres. Pero, bueno, fora disto, por exemplo, cando entrevistamos a Monti Castiñeiras, o actor, dentro desta serie de entrevistas que vos comentaba semanais, e unha das cousas que falaba respecto da lei de normalización lingüística que eu descoñecía era que unha das obrigas que se colocan é a dobraxe de 10 grandes estreas de cine internacional nos cinemas galegos, non? Esta semana acaba de sair un filme en galego, Valentina, me parece, que se está emitindo en castellano, cando a grabación foi en galego. Entón, non sei, Sandra, por exemplo, como valoras este incumprimento e como valoras tamén como potencialidade túa, digo, pois ao mellor a transferencia de competencias, a readaptación, se non posti encima da mesa, non? Como responsable de política lingüística, de, mira, pois eu volvo a Fraga, porque ao mellor Fraga no 90 estaba facendo unha cousa máis, non sei, máis ilusionante. Bueno, aquí falouse moito, eu quedeime con un comentario, bueno, unha vivencia, non, que tivo a Mercedes, perdona, así xa o digo directamente, que cando ela comezou a estudar, non, os seus estudos de BUP, non podía facelo en lingua galega, e agora comparado, decir para que se levou nestes 40 anos e que se estuvo a traballar e que eu creo que sí se desenvolveu o galego, xa que eu tiven a sorte, estou vos perdendo, agora, para poder empregar, non? Utilizar e, sobre todo, aprender. Eu non vos vexo, non sei se hai algún tipo de problema. Estamos te escoitando. Igual se perdeu un momentiño aí a comunicación, volvemos tentar. Agora, a ver se me escoitades, e que eu vexo vos borrosas de cando en vez, agora creo que sí. Non, eu quero decir xa para contextualizar, porque probablemente o mellor xa non teña o meu torno de palabra. Sigo dicindo que creo que se ten moito aínda que facer, por suposto. Creo que non somos un partido conformista e que vamos a seguir traballando e que queda moito por facer. Sobre todo porque o levamos dicindo, e había aquí algún comentario, e si que eu quero matizar, non? Por suposto que a mocidade fala galego cando, como e donde quere. Aí sí que, por suposto, non teño nada que decir, e que o ensino fai unha gran labor nese sentido. Pero creo que a labor que se debe facer non debe ser, bueno, pues ese traballo integral para que todo o mundo coñeza a nosa lingua, non que a coñeza, senón que a utilice, porque realmente sí que a coñece, senón non hai nada máis que ver datos das destrezas lingüísticas que había no ano 2013 en torno a un 95,83% e que agora alcanza o 97,46%. Pero xa dando resposta a todas as cuestións que planteaches, Charo, en relación ao cumprimento da Lei Paz Andrade, eu discrepo en cada unha das representantes dos grupos políticos que non se está a cumprir. Creo que foi unha lei aprobada por unanimidade, con un gran consenso, non só a nivel político, senón tamén a nivel social, que creo que son 5 artigos, que ainda que se diga así, pero creo que teñen moitísimo contido, moitísima intelixencia, e creo que se está a cumprir cada un deles en diferentes programas, e que non me vou a parar en cada un deles, con orzamento, por suposto, e tamén que facía mención a que sí se deben seguir mantendo máis prazas de profesorado para a lingua portuguesa, que xa se fixo e que se vai a seguir facendo, e vamos a seguir traballando nese eido. Non sei se che contestei a todas por deixar tamén voz ás miñas compañeiras que tampouco quero que poidan intervir, vale? Obrigada, Sandra. Sí, igual facemos así un minuto final de despedida feche, un pouco como que desexades de panorama lingüístico para dentro de 40 anos. Non sei se quen quere comezar, se queres continuar ti, Sandra, que estabas aí, que igual che deixei menos espazo e queres rematar ti ou algunha das outras.
non sei tampouco como dividín as voces, se igual falou moito máis algo Fixeches unha gran labor de moderadora, eu, por suposto, que encantada de como moderaches, pero espero para o final para dar o meu minuto o que comentaches ahora que me pareceu, bueno, pues ese minuto para falar dos 40 anos que nos esperan da lingua galega. Veña, pois entón cedolle a palabra, por exemplo, a Mercedes. Mercedes, queres facer ti o minuto así de feche? A ver, que quedan tantas cousas aí no aire que é unha sobre todo agora a raíz desta última intervención, hai tantas cousas que comentar. Eu creo que unha boa deferencia cara á lei Paz Andrade e, sobre todo, un exercicio de coherencia sería, por exemplo, que cando o presidente Feixóo visita un país da área da lusofonía, pois non falase en castelán, por exemplo, non? Que fixese o esforzo de facer en portugués ou simplemente en galego, non? Normalizar o galego como a nosa lingua tamén de comunicación, como mínimo, non? Dentro do ámbito da lusofonía, que iso que xa sería pois, un paso adiante importante, romper pois, eses prexuizos, non? Ou esas, ao meu modo de ver, malas praxes de pensar que xa efectivamente pois de Valença para alá non che vale o galego cando como non che vai valer, non? Creo que iso xa sería un exercicio práctico de coherencia importante. Eu, un pouco así por discrepar tamén con Noa, eu, sin embargo, creo que no momento no que estamos é de auténtico desafío, iso xa o dixen, estamos nun momento moi serio, moi serio para tomar as cousas moi en serio, porque nos estamos a xogar o futuro do idioma e do principal elemento que nos define e que nos caracteriza como galegos, non? Podemos non ser recoñecidos como galegos por como vestimos, nin por como comemos, nin por como nos movemos, pero, desde logo, a partir do momento en que falamos, sí que calquera nos recoñece como galegos. Por lo tanto, nos estamos xogando realmente iso, non? A nosa carta de presentación e o noso sinal de identidade. Por lo tanto, entramos en desafíos, non? Pero eu non quero caer na desesperanza, eu quero acreditar na esperanza e por iso me xenera tamén tanta ilusión todo este movimento de neofalantes que estou vendo, que estou comprobando ao meu arredor e esa capacidade que teñen tamén, sobre todo, para facer do galego unha lingua viva, supermoderna, a través das redes sociais e de calquera uso, de calquera interacción. Eu creo que neste momento urxente, e remato, é que dunha vez por todas, por favor, volvemos reclamalo aquí, o Partido Popular volva ao consenso, se sente a falar, a dialogar coa sociedade. Nos levámoslo pedindo dende o mes de febreiro ata o mes de xullo no Parlamento e foi vetado. E, por favor, que realmente o tomen en serio e que volvan ao consenso. É fundamental. Todo o mundo está de acordo, só falta que se sume o PP. Obrigada, Mercedes. Damos entón agora un minuto a Noa, por exemplo. Queres facer o teu remate e a tua expectativa tamén, non? De como queres que sexa o panorama lingüístico. Non te escuitamos, está silenciada. Desculpas, digo que me dá rabia porque quería discrepar conmigo, non ten moita discrepancia e eu ainda por riba vou comezar co que ela rematou. Eu tamén, hai un desexo e é volver a ese consenso arredor do tema da lingua que houbo hai tempo. Non serei eu quen faga boa a Manuel Fraga e Ibarne, pero sí que casi podemos dicir outra non brincadeira máis casi que se bota de menos, non? Ese consenso e ese entender que a nosa lingua é fundamental para nós como povo, non? Que non pode ser nunca, por certo, elemento de confrontación, algo que lle gusta tamén moito ao Partido Popular, dicir que a oposición emprega a lingua como elemento de confrontación e eu creo que é francamente ao revés, non? Deixar de apelar a esa liberdade, por suposto que sí, a liberdade sempre para todo, pero deixar neste caso de apelar sempre á liberdade porque iso leva precisamente a unha despreocupación. Nos pensamos que o que ten que haber agora é todo o contrario, ten que haber preocupación porque a situación é preocupante. Eu pese a ser, como digo, optimista, sí creo que a situación, se nada muda e se non imos a ese consenso, novamente a recuperar ese consenso, non hai demasiada esperanza e eu fago igual un chamamento a que as cousas muden e, sobre todo, que poñamos atención na xente máis nova. Certo que están comezando un movimento forte,
probablemente non tanto como quereríamos, pero sí forte de persoas neofalantes, pero non chega, non? E creo que dentro dos poderes públicos temos que animar xa non a protexer, senón a promocionar primeiro a coñecer o idioma, fundamental, pero tamén para que se use. Obrigada, Noa. Sandra, queres entón fechar ti co minuto de remate? Como desexas que sexa o panorama lingüístico en 40 anos? Bueno, pois eu desexo que sigamos traballando, non? Que sigamos transmitindo a nosa lingua, ali a nosa riqueza lingüística, por suposto ali onde nos ubiquemos, sen confrontación, con moita liberdade como ingredientes principais e, por suposto, que o galego é unha lingua viva e vanguardista. Eu, xa para rematar, non agradecer novamente a vosa invitación, o voso convite, agradecer, por suposto, o ton maravilloso das compañeiras que sempre nos toca debatir as tres, non? No ámbito sociolingüístico e, por suposto, que sigamos a falar en galego, porque probablemente siga sendo un motivo de que sigue unha lingua viva e vanguardista. Obrigada, Sandra. Pois eso, son as 9:30, levamos unha horiña e media aquí, saíron como moitas chaves. Non dei paso e quero saudar tamén a todos os comentarios que foron aparecendo. A verdade é que, bueno, Eduardo Gómez, Belén Fontán, Fispousa, Antía, estivemos vos lendo aí na retaguarda, pero como que me parecía que se abrían melóns moi grandes. Entón, bueno, fomos recibindo, pero digamos que era difícil integralo, non? Porque son preguntas moi xenéricas. Agradecervos tamén a participación, agradecer o apoio á Diputación da Coruña que apoia esta actividade e, bon, lembrar que tamén esta semana vamos ter como aniversario da GAL, que coincide co aniversario dos 40 anos, e vamos facer unha actividade, así contovelo como a modo de curiosidade, non? Unha cápsula do tempo, na que se van meter aí como ideas, avaliacións da situación lingüística agora para abrir dentro de 40 anos e, bon, pois poñelo en común as persoas que estexan... Non, dentro de 40 non, no ano 81, 2081. Ou seja, dentro de 60, non? 60. Entón, probablemente non o vexamos, pero para colocar un pouco tamén así como esa conexión e esa fala co futuro, non? Pouco máis, non sei así como recoller, creo que era moi interesante todas as chaves que saíron, creo que moi interesante e o que me apetecería facer a min máis fincapé é nos movimentos sociais, na capacidade do activismo, que ao final penso que boas parte dos repuntes pode ser nese neofalantismo activo, digamos, independente moitas veces de cousas, de situacións ou de marcos xurídicos máis ou menos, non? Pero bueno, iso, que o movimento en defensa da lingua que está tamén nas rúas, aparte de que pois vos desde o Parlamento poidades traballar tamén e que é ideal que se sincronicen así esas dinámicas e que cando acabe o 40 aniversario e comece o 41 tamén seguiremos aí, non? Entón, como que tamén digamos que queremos que haxa futuro. Entón, o futuro, como decían os outros, non é o que vai pasar, sino o que imos facer, non? Entón, que o fagamos ben. Nada, iso, agradecervos imenso a participación e o vosso traballo cotidiano. Continuaremos véndonos e seguíndonos, vale? Obrigada tamén a moita xente que estivo connosco durante a conversa ao vivo. Vai quedar despois tamén o vídeo aí disponibilizado online, así que para as persoas que queiran consultar máis á frente, saudamos tamén desde o pasado. Boa noite. Graciñas a vos. Obrigada. Boa noite.